Que tal, señoras e señores? Son as 6:26 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, eu vou vos querer igual, pero... prefería que me seguiades. @voltascoprato. Aí temos todas as receitas que facemos todos os días do ano e que fan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Ai, queridos, como estades? Moi ben. Ben? Si, tedes ganas de cociñar? Home, claro. Apetece-vos moito? Moitísimo. Canto do 0 ao 10? 11. Onde? Bueno, un 9. Eso estamos a xoves, Un 9. Sí, claro, pero mañá que é? Mañán é Benres, pero levamos todas as semanas en ver a nosa queridísima Estefanía Colmeiro. Ti cantas ganas tes de cociñar? Pois é un 10. O sea, sobrepasas as ganas, non? Sobrepaso, claro. Vale, pois non vos vou facer agardar moito máis, así que a ver que nos trae Ángeles de Narón. Hola, chamome Ángeles, son do Concello de Narón. Cando compro atún, normalmente compro por peza porque me sale máis barato. Desuso o que vou usar no momento e o que non poño en conserva. Cozo en agua con sal durante 7 minutos aproximadamente, dependendo do tamaño dos trozos. Meto en botes de cristal, cubro de aceite, poño a baño María e cerro como todas as conservas. Logo, con ese atún, o que fago normalmente un paté. Botas todo no vaso da batidora, bates ben batidinho e xa estaría. Espero que vos guste. Hasta logo. Gustoume o que poñía aí na receita, cociñas ou conservas? Ti que fas, Fani? Cociño e conservo. As dúas? As dúas. Bueno. Eso sempre. Si que tiñas ganas de cociñar, entón, e de conservar. E de conservar, porque a mí o mundo das conservas é un mundo que me gusta moito. Sí? Sí. Entón, que vas facer? Pois eu vou facer, como dixo Ángeles, unha conserva de bonito e outra de mexilón. Bueno, porque ademais hai que dicir á xente da casa que esta fin de semana, creo que esta fin de semana, non? Que entramos xa no outono, Sí. remata o verán, entón estamos un pouco cos excedentes, non? Remata tamén a campaña do bonito, queremos conservar bonito para ter todo o ano. Efectivamente. E ben moi ben o programa de hoxe. Xulio, ti cociñas ou conservas? Eu cociño e conservo. Tamén? Home, claro. Bueno, estás E ademais, traballador. Eu conservo, o sea, cociño excedentes para conservalos despois, como Vale. ben decías ti. Moi ben. Tomate, que é o que máis hai agora de sobrante, depende en que zonas. Por exemplo, sí. Begoña decía outro día que ahora non dá feito cos tomates. Que ten de máis? Na miña zona xa se acabaron. E ela Xa están- ten? Ela tamén lleva moito máis tarde. Tamén che digo unha cousa, Begoña. Trae tomates, Sí, non trouxo o primeiro. Non trouxo o primeiro tomate ao Vou programa, é facer increíble. Tomate e mazá, que tamén están as maceiras a tope. A tope. Mazá, Sí, sen sí. azúcar, Sen azúcar. Vou facer unha conserva de mazá sen azúcar. Para nenos, ideal, e para xente que non pode tomar azúcar. Bueno, pois atención, porque a mazá de Xulio vai ser sen azúcar, para a xente que non pode tomar o azúcar, para os nenos e nenas da casa. Señoras, señores, cociñamos e conservamos no Voltas co Prato, marchamos con Estefanía Colmeiro. Veña, imos alá. A ver, Colme, contame. Mira, eu vou empezar polo escabeche. Moi sinxelo, vale? Entón entendo que vai ser conserva en escabeche. Efectivamente. Qué O mexilón rico. ia ser en escabeche e o bonito vou no facer con... O sea, o cozo en auga con sal Sí. e logo xa o emboto directamente e o facemos ao baño María. Entón, o bonito simplemente vai ser cocido en auga e sal Sí. e despois ao baño María conservado, non? Efectivamente. Vale. Aquí xa o teño cocido e Perfecto. dinlle unha cocción. Pois este, ao ser así trociños pequenos, foron 5 minutos en auga con sal e retireino. Ese bonito que está vendo a xente da casa simplemente foi cocido en Vale. auga e sal. Sí, e despois vamos a ver como facemos a conserva. E para Vale. o mexilón teño aquí a ceboliña, allo e loureiro. Vale? Vale. Para este escabeche, 2 partes de aceite, unha de vinagre e unha de viño. Vale, deixeme anotar. 2 partes de aceite, unha de vinagre, unha de viño. Estáse vendo aí, 250 mililitros de aceite, 75 de viño branco, 75 de vinagre, unha cebola, 2 dentes de allo cravo, loureiro, 25 gramos de pemento doce, 5 gramos de picante e 2 kilos de mexillóns, dependendo, non? Efectivamente. Dos que queres tamén conservar. Depende un pouquiño. Vale. E nada, deixamos que se faga a ceboliña e logo xa lle botamos os pimentóns e os mexilóns. Os mexilóns van ir así enteiros, ni nos vas cortar, ni nos vas picar, ni nada, non? Van ir así. Os mexilóns realmente foron abertos ao vapor. Claro. Vale. Foron abertos ao vapor e vámonos a botar así no escabeche no último momento, cando xa este a ceboliña feita, vale? Vale, entón temos que deixar que sofría a cebola, que vexo que está xa sofría un subindo, pouco a cebola. arrecendo.
E o que tamén sube é o teléfono do Voltas co Prato. 664-483419. Chamade ao Voltas co Prato porque queremos repartir cartiños. Como sempre, a 50 euros dunha vez. 50 doutra. Moi ben. E, por suposto, queremos saber se conservades na casa. Enviádenos receitas de conservas e, se non, chamade e comentade que é o que conservades vos na casa. Entón, deixamos aquí a Estefanía co escabeche. Genial. Ou precisas axuda? Que vas botar? Non preciso axuda. Se queres ver como boto xa o... Claro, claro. Boto o pimentón doce, Vale. o pimentón picante e Leva xa moito de menos seguido... de picante que de doce. Sí, de picante un toquiño. De seguido xa lle botamos o vinagre e o viño blanco para que non se nos queimen, vale? Os pimentóns. Porque si ten moita temperatura, podese queimar, vale? Vale, entón, importante para a xente da casa, tomade nota que non se queime o pimentón. Claro, Pimento doce, nin o cortamos a picante. cocción ao final co viño Ai, como abre e as ventas. co vinagre. Abre moitísimo as ventas o vinagre. Bueno, pero... O subir. Hai moita xente que usa solamente a proporción de vinagre e aceite. Sí. Neste caso usamos tamén unha proporción de viño que tamén fai que os cabeches sexa máis suave. Sí, O sea, que a suavidade do escabeche neste caso vai polo viño, non? Que lle botaches. sí. Que guai. Vale, pois deixamos a Estefanía Colmeiro aquí co seu escabeche traballando a ver como despois conserva eses mexilóns e marchamos con Xulio, o home dos tomates e das Vamos a mazás. botar xa. Veña. Mira, toma. Este é boa, Toma que toma. Sorprendícheme esta vez. Este é boa. Non foi cousa miña, foi cousa da Bueno, xente. ti seguro que tes algo que ver con estas cousas. Pode ser. Bueno, mira, eu teño a miña mazá sen azucre, vale? Como xa dixen, vai sen azucre. Vale. Entón, que conservante utilizamos? O azucre xa sabes que é un conservante, entón eu utilizo outro, unha para manter a cor, como ves, sin oxidar. Esta, mira como oxidan estas, Sí. e como esa non oxida. Aí, Ácido xusto aí cítrico. estáse vendo. sí que Ácido moi ben. cítrico, que é? Zume de limón. Vale, zume de limón que nos fai de conservante e aporta un poquinho de acidez á mazá. Pero claro, o sea, a miña pregunta é, cámbialle un pouco o sabor. Dalle un toquiño máis ácido, pero moi pouco, porque a proporción é pequena, O zumo de 2 limóns para aproximadamente uns 2 kilos de mazá, É vale? dicir, a xente que lle gusta o ácido, que hai moita xente que lle gusta Eso é. que lle trisquen aí, verdad? Que lle trisquen as papilas gustativas. Bueno, pode botar esa máis, xente pode pode botar botar máis máis zume de Vale. limón incluso. Mira, unha ramiña de canela e un poquiño de clavo de olor, Vale. vale? Que é o que lle vai dar, é co que imos aromatizar a nosa compota. É unha compota de mazá. Que rico. Vale. Sin azucre e ca piel, que a piel vai aporta as vitaminas da piel e aparte vai dar aínda máis sabor a mazá. Que ben. Vale, os corazós, en este caso descartos porque non me fai falta porque a mazá na piel tamén ten pectina, que é ese gelatinizante. Vale, gelificante. E isto, para calquera outra conserva que queramos facer, sumergímolo na conserva e retirámolo. De laranxa, de calquera cousa, sírvenos para que xelifique. Estou alucinando con Xulio. Vale, é que a mí as conservas sabes que me encantan. Puxeche este técnico, pero moi ben, No, pero, é o que axuda a que xelifique, que teña aspecto de xel. É moi ben explicado. Claro. Eu pasada. explico todo para tontos, cañotas. Bueno, entón, mira, mazá, Vale. a canela, Os cravos. auga e limón, o sea, Sí. como mitad da cantidad de mazá con auga, que ahora xa ves que empeza a soltar Sí. a mazá tamén, e vamos deixar que coza uns 20-25 minutos Vale. hasta que vai evaporando a mitad da auga. Moi ben. Vale? Entón, mentras eso vai pasando, vou ca outra. Vas ca outra conserva porque Xulio ten dúas. Vale, vou facer Vai unha... conservar o tomate e máis vai conservar tamén a mazá, que é o que estamos vendo hoxe aquí. Aquí Vale. entendo que vai facer o tomate, veremos. Mira, vou facer unha conserva que é moi divertida, sobre todo habendo cativos na casa, Ajá. que é unha fritada que nos sirve para calquera prato que queramos utilizar despois con salsa de tomate, pero sobre todo para as pizzas vai ideal. Vale. Cando dis despois, dis, por exemplo, en xaneiro. En xaneiro ou dentro, isto xa sabes que se vai ben, hasta 12 meses podemos conservarlo na casa. Podes tela 12 meses Eso é. na despensa. Facendo ben, Facendo ben. É moi importante facer ben todos os pasos. É unha cousa que di sempre. que é esterilizar os botes, Correcto. utilizar as tapas tamén esterilizadas, solo unha vez, eso despois de abrir o bote desechámolas e mantemos o bote. Compramos a tapa que valen- Importante isto, porque valen estamos falando... 15 céntimos Sí, as tapas. estamos falando de conservas e sempre repetimos o mismo, é moi importante, aí Sí. estamos vendo os botes, a parte de abaixo, o tarro, podémolo reutilizar esterilizado, pero a tapa non. A tapa non, A tapa nin é dun esterilizada só- nin sin esterilizar. É só dun só uso, perdón. Eso Bueno, é. pois chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe, así que recibimos cun fortísimo aplauso a Ángeles de Narón. Vamos alá. Hola, Que tal, Ángeles?
Ángeles, como estás? Canto tempo sin Canto falar tempo, contigo, verdad? Xa moito me tardaba, Xa somos como da familia, Candy. Casi. Pouco máis. É que igual non somos algo, Igual tocamos a familia. Pode ser, como a Vai, ti, sí, eu teño así ollos azuis como a ti, verdad? Sí, casi. A ver, Casi, Ángeles, casi. cóntame, ti Cóntame. conservas, entón? Sí. Sí? Sí. E que tal se che dá? Bueno, mira, eu son moi fopas traballar. Non... que queres que che diga? Todo, No, a ver, eu digo- pimentos, tal... O tomate, pois, dame moita rabia facelo por isto de que hai Sí. que colar e todas estas historias, sabes? Demasiado traballo. Demasiado traballo para mí. Claro. Vamos ver o que está facendo Estefanía mientras tanto falamos, porque vente por aquí. Moi ben. Porque Xulio sempre nos insiste moito en que a él gustan as conservas, pero hai que ter moito tino. Porque hai que ter Sí. tino a hora de conservar as Sí, cousas. sí, Se sí. pode sair mal, non queremos que nos salga mal. Que che conte un pouco aquí, Estefanía, veña. Estefanía, Que tal, Ángeles? Moi ben. Pois mira, eu vou facer unha conserva como de bonito, xa que están rematando a tempada, aproveitando que tamén está a bo prezo, para ter durante todo o ano. O bonito, pois, cocino en augas salgadas, uns 5 minutiños, porque eran pezas pequenas, Sí. e agora estou enchendo que o botiño, importante o de esterilizar os botiños, e enchelos ben, vale? telos que encher o máximo posible. Sí, que vayan ben cheiños. Vale. Ben cheiños, e ahora vamos a cubrilo con aceite. Neste caso vou usar un aceite de xirasol. Vale, eu teño unha pregunta con respecto ás conservas. É que non sei se hai que ser moi paciente. Quero dicir, Logo? ten que pasar tempo e canto máis tempo pase, máis rico está ou non? A ver, o repouso ben, pero podrías consumilo sin ningún problema. En calquera momento, En non? calquer momento. A conserva o que nos interesa é para eso, para conservar Sí. para un período longo de tempo. Se é para un consumo rápido, xa non usas estes métodos, non? Vale. Claro, que a min interésame, por exemplo, Ángeles, sobre todo, pois, xaneiro, febreiro, que non temos bonito. Precisamos bonito, ou non temos tomates, como que está facendo Xulio, pois ao mellor é o momento, Sí, non? sí. Eh? E agora que se están acabando, É verdade. é a hora de metelos, Ao final, a os pimentos, conserva todo está eso. moi, ben tapadiño de aceite. O sea, telo que encher ata arriba de todo. Enchino hasta arriba de Sí. todo e xa lle puxen a tapa. Ah, Mirar vale. que non lle queden burbulliñas de aire, Vale. vale? Por eso que tamén é importante que vaya ben cargadinho. Por eso o bote. prensas tamén un pouquiño, non? Un pouquiño, sí. Vale. Vale, e agora vou xa de mexilón, que fixen un mexilón en escabeche, que usei para o escabeche ceboliña, allo e loureiro. Vale. Despois usamos o pimentón 12, pimento o picante. o viño e o vinagre. Bueno, isto ten unha pintada sobre todo por iso, porque despois chegamos a esa época do ano no que non o temos na casa, e ademais, moitas veces as conservas vaise de orzamento, vaise de presupostos tan caras, e aquí temos a solución. A Traballamos solución- e agora apañamos. Cara, a solución Claro. é tamén aproveitar cando vas ao mercado e a mercar Claro. e cando ves un produto a bo prezo, ao final é unha maneira tamén de Sí, mirar sí. polo bolsillo. Aí está vendo a xente as cantidades do escabeche que fixo Estefanía Colmeiro, e por se o queredes ir anotando de todos os xeitos, xa sabedes que despois vai estar nas redes sociais. E deixamos aquí a nosa querida Estefanía e imos con Xulio Mato. Ángeles, estás concentrada, Estou concentrada porque nunca o fixen e teño unha familia de mariscadores e podía haber feito Está moi Por eso concentrada, estaba mirando Ángeles. pa ela moi, É moi moi, sinxelo, Ángeles. Vamos con Xulio, veña, a ver. Hola, Ángeles. A ver que Xulio estás Mato, facendo conta, ti. conta. Non Moi vai ben, a pues ser mira, que me guste máis. estou facendo tomate que decías ti que che daba pereza facelo, Sí, moita. polo tema de andar colando e todo eso, e triturando. Pois eu, a miña receta non hai que colar nin que triturar. Bueno. Vale? Mira, aquí teño allo e cebola, pochando. O mellor o ves. Non te jodo. Mira, eu o que fixen foi relar os tomates, Sí. entón desecho a piel, entón xa non temos nada que nos sobre, vale? Só hai a auga do tomate e a carne. Buah, Aquí toda hai unha uns- vida equivocada, Ángeles. E Que para hai iso uns- fun eu a clases de cociña. No, pois aquí hai uns 2,5 kg de tomates máis ou menos e vai nos dar pois para 3 botiños máis, pero porque vai ser un concentrado. Sí, Vamos sí. deixar que coza hasta que evapore a auga. A isto xa temos a cebola pochada, entón engadímoslle o tomate e despois isto aliñámolo co que máis nos guste. Hola! Vale, eso Canto pode- tomate! Estos son, Que xa te digo, pasada. 2,5 kg, Que Para 2,5 pasada. kg, pois neste caso, 2 dentes de allo e unha ceboliña pequena. Sí. Que E pasa? agora simplemente son claro, Moitísimo tomate, moito tomate. Sí, sí, Isto sí. o bo é que o sabor do tomate de temporada ímolo ter todo o ano, que o bo de... O que decías ti que as conservas son caras,
Xaneiro, febreiro, marzo, abril. As boas son moi caras. Claro. E as que facemos nós, que son as máis baratas, son as millores. Son millores, son millores. Por eso, entón, un poquinho de sal. Moi ben, un pouco de sal. E unha poquinha de pimenta. Un pouco de pimenta. E aquí, pois, por exemplo, que o queres... Eu deixaría así, inocuo, vale? Despois quero destinar, pois, pa pizzas ou pa pastas, tal, pois podes botar un poquinho de alfábega, un poquinho de orego, O que ti queiras. E se non, deixalo así e sírveche como complemento para calquera guiso. Porque o tomate xa sabes que se pode utilizar a calquera... Pois chegou un momento no que Ángeles nos ten que dicir si ten algunha preferencia de conserva ou de cociña. Cociña ou de conserva. Mira, estás me poñendo os dentes largos, non sei. Pois non son para comer hoxe, nin mañá, Son para xaneiro. Pois eu quero probar. Bueno, igual deixamos que probes, vale? Bueno. Igual sí. De momento, Ángeles entonces, non nos dis nada. No, que estou... Está alucinando, Ángeles. Estou alucinando cos mejillos de... Pois vamos che pedir que vayas mentras tanto á zona de sufridores e depois chamámoste, vale? Vale, perfecto. Un aplauso para Ángeles de Narón, que está con nós con a Voltas co Prato. Que guai. ¡Qué maravilla, qué maravilla! Ay, creo que imos ir a Paderne. Chelo, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben. A ver, contanos, ti és de conservar cousiñas ou non? Sí. Pero conservas comida ou outras cousas? Tomate, bueno, compotas. Hola, que rico, que rico. Non sei que che parecen as receitas que están facendo os cociñeiros. Moi boas, Sí? moi boas. Estás sí. como Ángeles que estaba alucinando cos mexilóns? Sí, porque eu nunca os fixen. Pois mira, xa sabes, anotas un pouquiño e é moi fácil de facer. Sí. Oi, tes algunha dúbida ou algunha pregunta que lle queiras facer aos nosos cociñeiros? Bueno, moitas, pero para facelas todas así agora de repente é moito. Pero algo ten que ser sobre conservas, Chelo. Xa, pero sobre as conservas. Pódese conservar todo. Todo, Si se todo. pode conservar todo, Xulio. Todo, bueno, todo. Todo. En principio sí. En principio ti podes Vale. conservar o que che dé a Claro. gana. Estás pensando en Vale. algo concreto? Pois, a ver, o tomate que hai que cocelo despois, non? Hai que cociñalo primeiro porque senón Sí, enchopa se che dá auga. Mira, este por exemplo que Sí, está sí, cociñado, sí. este que teño aquí, Sí, podelo triturar ou sin triturar. A mí gústame así. Un guiso. Un guiso tamén o podes cociñar. Un pescado tamén o podes cociñar. Entón, agora eu pecho así fuerte, e xa iría O baño de María. Neste caso, como xa está cociñado, Ajá. pois uns 40 minutos sería suficiente. Se estivera sin cociñar, por exemplo, o bonito, se o metemos en cru, 1 hora e media para que se nos cociñe tamén. Bueno, Chelo, agardo que che resolverá a dúbida, Xulio. Sí. Bueno, pois un bico moi grande, grazas por chamar, vale? Vale, un beso Veña. grande. Chao. Gracias a vos. Graciñas. Chao. Ai, Chao. señores, hoxe damos a lata coas conservas, nunca mellor dito. Preservar o excedente de comida preocupa aos homo sapiens desde hai miles de anos. E para iso inventamos diferentes solucións. Secado e salga de carnes e peixes, conservas en aceite ou mel, fenicios, romanos, gregos, todos inventaron algo, pero a gran revolución empezou hai uns 200 anos. Sei que as tropas de Napoleón tiñan fame e puxéronse a experimentar. As primeiras conserveiras apareceron en Galicia xa no 1850. E algo sabemos do asunto, será que por iso moitos facedes conservas na casa, sexan peixes, mariscos ou froita e hortalizas. Se algo vos sobra, poñedevos mans á obra. Nuns meses celebraredes o pop de apertura cun aplauso pechado. As conservas caseiras poden ser as mellores, e sí, tamén son as máis económicas. Probade as nosas propostas e xa nos contaredes. Como sempre, estaremos tamén para vos nas nosas redes sociais en @avoltascoprato. Se tedes dúbidas, chamade tamén, como agora. Chamade e comentade as dúbidas en directo. Imos con Estefanía Colmeiro. Oh, bonito. Moi boa a selección musical hoxe, compañeiros. Moi boa, espectacular. Sí. Y con estas conservas vamos a hacer un paté. Vale, espera, Estefanía acaba de abrir unha conserva. Atención, pasaron 7 meses, E agora Estefanía ten aquí os seus mexilóns en escabeche dun a voltas co prato de hai 7 meses. E aquí está. Vai facer unha elaboración con esa conserva que fixo. Sí. Mira, vou usar para este paté 125 de mexilón, 125 de bonito, 50 de queixo crema. Ah, vale, espera. Déixame a min que me poñe un pouco centrado. Vas facer un paté
coas dúas conservas que fixeches antes, co bonito e máis cos mexilóns. Para darlle a proba a Ángeles, Moi ben, as moi miñas ben, moi ben. conservas. Me gusta. Vexo que estás atento. Pois mira, moi sinxelo, a mesma cantidade de bonito que de mexilón, neste caso 125, queixo crema e vamos a botar un chorriño de coñac e zume de laranxa. E Vale. xa o pasamos pola batidora e xa estaría listo. Xa que é algo facilísimo, moi Algo sinxelo de que facer. está riquísimo e Abrimos. que ti mismo podrías facer, cañotas. Hasta eu, o sea, metemos toda e xa está. Vale, pois vamos con Xulio Mato, a ver que anda ele aí co batedor, non sei que andará facendo. Veña, Pois mira, o xa batín. xa batix. A miña mazá, mira, como gardecha aquí unha pouca para que a viras. Mira, a mazá xa cocidiña, quitelle a rama de canela. Sí. E unha vez cocida temos esta compotiña. Vale. Esta compotiña, despois meteríamola da mesma maneira, do mesmo xeito no bote. Mira que pintaza ten, Buah, é unha pintada. E vale a probar sin azúcar. Sí, por favor, Vale a Quero probar probar. sin azúcar, pero vámonos a encher ben. E agora, como ben di Fanny, para que non lle quede aire, metemos así uns golpeciños. E agora vale a probar. A ver, é unha cousa. Non ten azúcar e ten... Podelle quedar un pouquiño de aire por riba. Por riba, eu sempre lle deixo nada, medio centímetro para Vale. pa dilatación. Vale, o tema para da dilatación. dilatación. Veña, Vale. vamos probar a compota de Xulio. Atención. Está buenísimo. Vale, e sin Buah, como azúcar. sabe a canela. E sin azúcar, verdad? Isto Que é rico, unha sobre... E o mismo, Ah. pechamos ben e nos vamos para aquí. Vale. Bueno, Teño unha dúbida, Xulio, e non recordo por qué. A miña pregunta é, por que lle botabas o papel de cociña por debaixo? porque cando ferve, bailan Para que non bailen. para que non batan. Ves, Mira, era por eso. Pon un papel está aí. aquí. Pon un papel aí de hai un papel cociña aquí, que eu non como ves. recordaba por que era, Non ves? sei se pode ver. Sí, non sei se se pero ve. non Vese? sí. Aí está. Entón, mira, isto, como todas as conservas, eu tiña unha que abrín hai menos de 48 horas, entón quedame un pouco aquí. Vale. E para aproveitalo, pois vou facer unha pizza moi sinxela, en tixola, porque o precio que está a luz, vamos a facer nunha tixola. Entón, Xulio Mato vai dar pizza a Ángeles. Entendo que pizza coa conserva do tomate que fixeches. A conserva do tomate, Vale. e que vamos a facer da seguinte maneira. Ah, Déxame en que colla tortita, non? un platito, sí. Unha tortita destas que hai no supermercado, Sí. collemos a nosa fritadita, que está, podes decir como cheira, porque está A ver, recendo déxame de ver como maravilla. cheira, a ver. Oh, E que rico. mira que sequiña está, isto mira, é un complemento xenial para calquera... Oh, pois pa calquera guiso, pareceme tamén bo hasta para a pregunta de concurso. A ver, Veña, imos alá. De que fai as conservas don Xulio Mato? de tomate e mazá. 664-483419, chamade ao voltas co prato, 50 euriños en xogo. De que fai as conservas don Xulio Mato? De tomate e mazá. Tomate e mazá. Faciliño, Entón, mira. E mentras tanto fai unha pizza. Unha pizza super sinxela, ca nosa fritada, un pouquiño de mozzarella Buah. e unha pouquiña de alfábega. E vamos a facer en tixola tapada porque tan pronto se nos funda a mozzarella xa nos vale para comer. Bueno, isto Isto é unha merenda Estou imaginando. de emerxencia. Sí. Estou me imaginando. Xaneiro, chovendo, tronando fora. Que non pasa nada, non pasou nunca en Galicia. Está tronando en Galicia e de repente Claro. abres o teu tomatiño. Facemos Verdad? unha pizza. Oa, facemos unha pizza. Claro. E ti, teño tomate que conservei. Claro. Espectacular. E agora falta unha tapa. É así, é así. Falta má tapa da tixola. Que che pasa? Aí teño aquí. Ah, vale. Entón, agora Vamos, tapamos. vamos falar coa xente de casa. Imos ata a Coruña. Mari Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben, moi ben. A ver, eres conserveira ou non? Gustanche as conservas? Sí, que me gustan además son da túa terra, Oxe, espera. Acabas de decir, sí que me gustan e, ademais, son da Sí, túa sí. terra. Sí, sou nacido na túa terra. Bueno, e marchaches para a Coruña. Marchei para a Coruña. Moi sí. mal. Bueno, Bueno, Mari Carmen, vamos alá, por 50 euros. De que fai as conservas Xulio Mato? De tomate mazán. Moi ben, 50 euros que marchan para unha artuá afincada na Coruña. Un bico moi grande, Mari Carmen, gracias por chamar. Igualmente, cañota. Veña, hasta loguiño, chao. Creo que chegou o chao, momento de chao. falar con Ángeles porque ela estaba tan alucinada coas conservas que agora quero saber que se lle pasa pola cabeza. Vale, veña, arranco para lá. Podesme dicir, sí, cañotas, sí, cañotas, vai Aí falar está, aí con está. Ángeles. Ahora é cando dales un aplauso forte, un aplauso aí. Aí, bravo. Gracias. A ver, Ángeles, que nos contes. Que queres que che conte? No. A ver, cal é a pregunta? Cal me gusta máis? No, ainda non che preguntei nada. Pareceu-me que viñas por ese lado. Home, en algún momento vouche preguntar. Isto é lo que ter claro porque o programa é un concurso, ten que engañar un dos dous. Pobre Claro. nós.
Ti que dar o permiso. O premio. Ti sabes que eles cotizan a Seguridade Social segundo os días que gañen. Ui, Non é broma, que mal vamos. Sí, sí. Por eso Xulio debelle días a Seguridade Social. Eu creo que sí. Bueno, a ver, que che parece... É broma, por tanto. Que che parecen as conservas? Porque realmente eu estaba un pouco impresionado ca de Estefanía, pero a de Xulio do tomate deixoume tamén descolocado, Bueno, eu de non ter que batilo xa. Claro. Nin quitarlle as semillas, nin colar. Eu aforro moito traballo. Arreglouche un problema de moitos anos, Sí, sí que me arreglou, sí. Pois vamos a dar un aplauso a Ángeles, en 2 minutos vais probar, vale? Vale, moi Un aplauso bien. para Ángeles que está connosco. No voltas co prato, vamos, con Estefanía Colmeiro. Veña. A ver, Estefanía Colmeiro. Conserva de mexillón e conserva de bonito. Tes aí. E Teño fixeches un aquí, sí. paté. E fixen un paté con estas Buah. conservas. E ten un aspecto maravilloso o paté, Que este paté tamén se conserva... Xulio, estáche pitando a... No. Ah, xa está. Vale, perfecto. Se conserva moi ben. Que rico. E o podemos acompañar dunhas galletiñas ou dun bo pan. Recordamos a xente da casa que Estefanía fixo un paté, paté de mexillón e bonito. Ademais, mira, é unha boa pregunta de concurso. De que fixo o paté, Estefanía? De bonito e de mexilón. Moi fácil, non? 664 4834 9 chamade ao voltas co prato de que é o paté de Estefanía. De bonito e mexilón. E vou guardar o micro de Galloso. É que non sei que facía con el na mao, de verdade. Quedeche moi ben. Mira, o importante cando abrimos as conservas, o que decía antes Xulio, que faga o pop, que Faga. eso, efectivamente, eso é que fixe un bo vacío e que teña un bo aspecto e un bo olor. Eso é moi importante. Moi importante, pois mentras tanto vamos ver o de Xulio, porque creo que está servindo. Está un pouco celoso, Vale, porque pois che vai, perdí vai. moito hoxe. Veña. Mira que chulada, Bueno. Esto- Señoras e Esta señores... debe ser a pizza máis rápida da galaxia, Sí. É super rica, E con tomate, É a con, pizza- e con tomate da casa. Podemos chamar a pizza Fium. Fium, A pizza Fium. fium. Veña, chegou o momento de que Ángeles veña a probar, así que levantámola e dámoslle un gran aplauso. Veña, Ángeles, por aquí. A ver que lle parece, Ángeles. Vale, temos unha maravilla de propostas, Estás alucinando, hoxe. Veña, vamos para lá, Non me Tira, costa tira. moito traballo, Luz. Alucina. Eres como a min, eres facilmente impresionable. Como a min. Sí, eu creo que sí, sí. Ponte aquí. Bueno, Ángeles, tes pouquiño tempo, así que chegou o momento de probar. Valle dando, veña. Podes probar a pizza de Xulio, Vamos. podela coller coa mão se queres que é pizza. Sabe mellor. Van, Sí que sabe mellor. Como ti queires, E despois lembra que tes que probar tamén o paté. Imos alá. Ui, que se me Imos cae. a Cambre. Ao final vou ter Vanessa, que que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, ben. Bueno, fixácheste que propostas tan chulas temos hoxe. Sí, É moi moi- chulas. é Pa que moi lle guste fáciles de cociñar. facer. Sí. Bueno, supoño que chamas polos cartiñas, así que Ora, imos alá. espera. De que é o paté de Estefanía Colmeiro? De bonito e mexilón. Moi ben, 50 euriños que van para Cambre. Moi ben. Vai, Vanessa, vente por aquí cando queires, Vale, perfecto. Vale, veña, un Graciñas. bico. Chao, un Outro, bico, gracias chao. por chamar. Chao, taloiño. Esa é a cara de Ángeles. Xa está claro. Mira. Xa está claro, dixeches. E dixo probar o paté. Xa, pero non sabemos se é porque o paté a horrorizou ou porque lle gustou. todo Non pode creo. ser. Vamos alá, veña. Vouche dicir, Espera. que seguir pagando a seguridade social non sei canto tempo. Ángeles de Narón. Despois de probar os dous, quen gañou a voltas co prato de hoxe? Estefanía Colmeiro, tiño clarísimo. Gustou o paté de Estefanía, Que maravilla. Bueno, disfrutáchelo. Nós encantadísimos de que viñeras hoxe aquí, así que vente cando queiras, vale? Si, no, sabes. Veña. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán aquí, no Voltas co Prato. Chao. @Voltas co Prato. Podedes seguir aínda nas redes sociais, Estamos aí colgando todas as receitas. Non sei
Non sei por que estou comendo mentras falo. Non debería comer a falar. É así. Non debería comer a falar. Madre mía. Perdón. Señoras, señores, síganos nas redes sociais. Aí temos colgadas todas as receitas. Recorden que aí temos absolutamente todo. No, mire, seguimos en directo, Seguimos en directo. Queríame entrar un señor. Queríame entrar. Viña a comer a xente. Pero podemos pasar a xente que veña a comer. Vide comer, vide comer. Vide por aquí, ven por aquí. Vide, no, por aquí, vide comer. Vide comer. Vide probar. Veña, vide comer. Pero vide probar, non me llame a sacar fotos, veña. Claro que sí. Dale a probar. Aí, Isto é o que pasa, isto é o que pasa, isto é o que non vedes na casa. Que acaba o programa e a xente ven aquí a probar. Pase por lá. Fixadevos. Manolo Escobar. Señores, vémonos mañá na Televisión de Galicia facendo receitas aquí. Chao. Hasta mañá. Chao.